recorrería el mundo entero contigo. Me pasaría todo el tiempo mirando el firmamento y con tus dedos tapados. Hoxe visitamos Valencia. Para iso collemos o coche e imos dende Tui até o aeroporto de Vigo. Ali collemos un avión e aterramos en Valencia. A Comunidade Valenciana ten 3 provincias: Valencia, Castellón e Alicante, pero da que imos falar é de Valencia. Valencia está situada no leste de España, entre as provincias de Castellón e Alicante. Está bañada polo mar Mediterráneo. Valencia é unha comunidade bilingüe, polo que falan 2 idiomas, castelán e valenciano. A provincia de Valencia ten 2.544.000 habitantes. Os sitios que podemos visitar son a Cidade das Ciencias e das Artes e o Oceanográfico, Bioparque Valencia, Museo de la Almuena, Museo de Bellas Artes de Valencia, Torres de Cuar, Museo de Prehistoria de Valencia e moitos sitios máis. A Cidade das Ciencias e das Artes de Valencia é unha cidade dentro de outra cidade. É unha zona aberta na que o ocio cultural interesante dota a Valencia como maior centro destas características de Europa. A Cidade das Ciencias e das Artes de Valencia, exemplo de arquitectura futurista asinada polo arquitecto Santiago Calatrava. Os seus colosais edificios albergan un cinema IMAX en l'hemisfèric, o maior acuario de Europa en l'Oceanographic. Unha exposición didáctica e interactiva no Museo das Ciencias Príncipe Felipe, a ópera máis vanguardista no Palau de les Artes Reina Sofía, a impresionante Ponte de Azul de Lor e o Ágora son un agasallo para os sentidos. Barrio do Carmen e os seus palacios. O barrio milenario creceu entre dúas murallas, a musulmá e a cristiá. Un paseo polas súas laberísticas rúas empedradas e flanqueadas por imponentes edificios medievais trasladanos a outras etapas da historia. Penetrarse nos palacios, atravesar as portas medievais das Torres de Quartz e das Torres dos Serranos, gozar cos impresionantes frescos da igrexa de San Nicolás. Praza do Mercado e Lonxa da Seda, mergúllate nun dos maiores mercados de Europa, o Mercado Central. Situado no interior dunha xoia de arquitectura premodernista. Entra nun dos edificios máis representativos do gótico civil en Europa. Plaza do Concello, de arquitectura esquelética e forma triangular. Alegran a súa paisaxe os coloridos postos de flores e a ponte central. Está rodeada de algúns dos edificios máis representativos da cidade, como a Plaza de Touro, o edificio de Correas ou a Plaza Redonda, entre outros. Sardins do Turia, un sardín de 9 km situado na antigua canle do río Turia. Constitúe un auténtico espazo verde que atravesa a cidade dende o oeste ata o leste, ata alcanzar a cidade das artes e das ciencias. Ademais, era imprescindible facer unha parada no Palau da Música e gozar dos pontes máis singulares que o cruzan de norte a sur. Caracterízase por invernos tépedos e chuviosos e veráns secos e calurosos. Nos paseos por Valencia podes atopar gaivotas, sagaríns, águias ou cabras montesas. As águias e as cabras montesas soen estar nas montañas e as gaivotas podemos atopalas nas áridas praias de Valencia. A flora da comunidade valenciana caracterízase polos bosques e matorrais mediterráneos. Nestes bosques caracterízase a vegetación de folla perenne. A especie máis abundante é o pino carrasco. Tamén podemos atopar carballos, olivos e almendros. Percorrer Valencia é sempre unha sorpresa, pero sobre todo foi un verdadeiro placer poder gozar dos naranxais, que en abundancia rodean os campos alrededor da mesma. Un río que podemos visitar é o río Xúcar, que pasa por Cuenca, Albacete e Valencia. Este río percorre 498 km e desemboca no mar Mediterráneo. As montañas que podemos visitar é a Puig Campana. Mide 1406 metros. Esta montaña forma parte das cordilleras Prevéticas. No Prevético atopamos pliegues de tipo xurásico. Versión posterior converte en un relevo investido. Así atopamos inclinales elevados e os anticlinales afundidos, debido a erosións a que existen uns materiais máis grandes que outros. Fallán foi o último rei moro de Valencia. Foi o que entregou as chaves da cidade a Jaime I, o Conquistador. Vicente Ferrer foi un santo popular que predicou en igrexas e mercados. Fixo milagres, perdoou pecados e agora é venerado no altar. As
comidas máis típicas de Valencia son a paella valenciana de pollo e coello, a fideuá, as clóchinas e o carapán.